Leva 25 anos potenciando o talento das persoas A misión do que fago é, que tamén a veces tamén coaching e ou outras cosas É que as persoas desenrollen todo o seu potencial eh, eh, En todos os campos da súa vida El axuda as empresas a innovar desde moi nova, primeiro dirixindo proxectos e logo levando equipos máis grandes. Creamos innovación nas empresas da nosa, nosa contorna mediante tres pilares fundamentales. Centrámonos nos datos, e facemos, conectamos datos, intelixencia dos datos e a seguridade dos datos. Tanto Gloria como Antía son mulleres referentes galegas, profesionais de alto nivel que trasladaron a súa experiencia a alunos e alunas do Instituto Monfortino a Pinguela. Me parece moi interesante eh, tener información de primera mano porque así máis ou menos sabemos as cousas que podemos hacer. Que pode que nos guíen a, a unha nova carreira ou que nos ilustren en, en su ámbito e me parece moi importante porque a mejor podemos trabajar eso en, en un futuro. Deputación e Asociación de Executivas de Galicia promoven esta iniciativa para dar visibilidade ás mulleres e trasladar nas aulas lucenses que elas son un exemplo a seguir. Aínda estamos moi moi por debaixo para poder chegar ao 50%. En este ido, igual que nas, nas STEM, nas carreiras tecnolóxicas, xa cando estudiamos enxeñería, xa somos unha minoría e cando chegamos ao traballo, pois con esa misma minoría. Mais aló do que o, o proxecto de referentes galegas, que é visibilizar no? as mulleres profesionais que levamos moito tempo en todos os campos traballando, e trasladar a xente nova, é eh, pois pues todo un campo de posibilidades e de oportunidades que teñen. Referentes galegas que seguirán a trasladar talento en 14 visitas máis por centros de toda a provincia.